As imaxes e os berros máis desgarradores se amosan a desesperación das nais afgás dispostas a separarse dos seus fillos e entregarlos aos soldados americanos para que os poñan a salvo dos talibáns. Son as escenas que se viven agora mesmo no aeroporto de Cabul, onde milleiros de afgás, familias enteiras, tentan escapar do novo réxime islamita que se instaurou no país. Boas tardes, ese aeroporto é a única vía de salvación para moitos. Foi no tamén para os primeiros españois que onte lograron sair de Afganistán e que xa están de volta na casa. Chegaban esta madrugada a España, o primeiro contingente de repatriados está formado por 53 persoas entre cidadáns españois e os seus colaboradores directos que estaban en grave risco. O goberno aspira a evacuar 800 persoas, pero o caos en Cabul complica estes plans. A reconquista talibán comezou o pasado 1 de maio coincidindo coa retirada das últimas cuadrillas militares estranxeiras de Afganistán. Ali, durante dúas décadas, serviron centos de galegos vencellados, sobre todo, a Brilat de Pontevedra. Algúns mesmo morreron en acto de servizo. Nos falamos hoxe con Rubén Outeda. Este exmilitar non comprende como os países occidentais deixaron caer por terra todos os avances cara a democracia que se fixeran nestas últimas décadas. Rubén non quita da cabeza os civis os que axudou como militar que quedan agora desamparados. Tantos militares que estuvemos aí dando, todos meus compañeros, tantas vidas que se deron, parece que, bueno, vamos a tener a 400, 800, vale, está ben, si tenemos unha súa persoa, está moi ben. Pero no momento que se apaguen as cámaras de televisión, que vai pasar no país? En canto a xestión da pandemia, volve a traducirse en cambios para a hostelería. Estes últimos van ser positivos para o sector. Deixalles poñer máis prazas nas terrazas. Noelia. Así es, Elia. As terrazas de bares e restaurantes amplían a súa ocupación ata o 75% nos concellos no nivel alto e ata o 100% naqueles con menos contagios. Tamén se amplía a ocupación máxima nos locais de ocio nocturno. Un alivio que chega en plena tempada de verán e que vai permitir aos hosteleiros atender a máis clientes. A verdade é que estábamos pasando yo mal porque hai demasiada xente para as restriccións que había. Mejor. Porque así tendremos máis donde caminar e máis facturación. Tres das grandes cidades galegas baixan de nivel esta fin de semana, así que xa temos 5 das 7 en niveis de menos risco. Son Ferrol, Pontevedra e Lugo, que se unen a Santiago e Ourense no nivel medio. O alivio non de baixar de nivel esténdese tamén a vilas turísticas como Sanxenxo. Ali terán máis liberdade a partir desta fin de semana. É moi bo para todos que vayan a restricción. Quedó Vigo e Coruña solo, pero bueno, a ver si vamos baixando. E hai unha auténtica revolta nas poboacións do rural por culpa do peche das oficinas bancarias de toda a vida. Os alcaldes están se unindo para conseguir manter un servizo que consideran imprescindible pros veciños. Para evitar o peche dos bancos, están recollendo sinaturas e non descartan mobilizarse. Queren evitar que milleiros de veciños do rural teñan que desplazarse para realizar as xestións que antes facían a pé, en a súa propia vila. Se nos sacan a caixa, que facemos nos aquí? Por exemplo, os maiores... Non ten tarjetas nin ten nada, desde aquí ela poderse desplazar andando, pero unha vez que nos quiten a sucursal, pois teremos a uterina que levar eu. En pleno mes de agosto, a páxina política quentouse polo pulso no liderado do socialismo galego. Xa son 5 as baixas na executiva do PSDG que ten congreso a finais de ano para renovar a súa dirección. Un artigo xornalístico do número 2 de Caballero levantou feridas. Cualificaba o número 1 dos socialistas na Coruña, Valentín Formoso, e o antigo líder do PSDG, Gómez Besteiro, como baronías rancias. O delegado do goberno, o socialista Xosé Manuel Miñones, cree que o artigo é desafortunado. E a man dereita de Valentín Formoso, Laje Tuñas acusa a Caballero de facer oposición dentro do partido. Caballero, de momento, garda silencio. Os que lle toca estar na oposición, o que deberían de facer é oposición, pero ao PP, non aos compañeiros que estamos gobernando. E son os electores os que deciden se o político vale ou non. E eu creo que iso é o que ten que quedar claro. E hai novidades sobre o caso Samuel, o mozo asesinado dunha malleira na Coruña. A xuíza vai separar este caso en varias partes. María.
Sí, así es. O Tribunal Superior de Justicia de Galicia confirman que xulgarán aparte noutro procedimento a agresión que sufriu un dos senegaleses que defendeu a Samuel Luiz durante a malleira que lle causou a morte. Agora o xulgado está a espera de recibir os informes de carácter policial, na mentres xa lle tomaron declaración a 20 testemunhas. E o condutor dun camión cisterna cheo de leite quedou durmido na estrada que une Azúa con Sobrado dos Monxes e sufriu un accidente nunha das curvas máis perigosas desta vía. O camión envorcou e sufriu danos importantes. O condutor tivo que ser liberado, pero non sufriu dano ningún. E moi preto da praia de Carnota, arderon tres coches. Quedaron totalmente calcinados despois de que un deles que sufriu unha avaría empezara a arder pasando o lume rapidamente os outros dous. Puido ser peor, porque os propietarios doutros vehículos deron o retirado a tempo. Non hai danos persoais. En o Concello de Teo, a Carón de Santiago, houbo varios roubos de madrugada. Nun deles, as cámaras captaron o momento exacto en que os ladróns entraban no local. Encapuchados, así entran no almacén de froitas. Os individuos accederon por un valado na parte de atrás do local, reventaron o enreixado de acceso á froiteiría e arrasaron con todo o que atoparon o seu paso. O Camiño de Santiago vai collendo pulo día a día e os peregrinos atopan fórmulas de todo tipo para rematar a endaina o mellor posible e un apoio atópano en correos. Hoxe entraremos nas oficinas onde diariamente trasladan a Santiago máis de 1000 mochilas. Nestes centros tamén se pode enviar a casa a bici ou incluso selar a súa credencial de peregrino de maneira digital. En canto o tempo, vexan o que temos para esta tarde. Sol en toda Galicia, con nubes de estancamento no Cantábrico, con vento máis frouxo e certo ascenso térmico polo sur. Aproveiten que mañá chegan brete máis á costa.